Comezamos outro día con outro receitón. Como estamos? Moi bons días a todos, xentiña. Que tal na casa? Nos, na cociña do Está Chevó, preparadísimos, entusiasmados. Ledos non, o seguinte de estar outra vez con vos cociñando. Así que veña, vamos para lo, porque o que imos facer unha receita que ten como unha orixe sudamericano, ali polo Perú, pero ao final non deixa de ser como unha pataca ben galega como a nosa, ainda que trouxemos dali, das Américas, e con un recheo que neste caso pois sería parecido a unha causa limeña, vale, pero que ten outra historia. Realmente é unha croqueta de pataca. Agora falarei porque ten historia, e porque eu, pois como a casa sempre, fago pequenos cambios. Para que? Para que na casa vexamos que cociñar é para todos, como que iramos todos. Así que vou presentar os ingredientes e comezamos. Por aquí temos patacas. Temos por aquí tamén unhas olivas negras, temos unhas gambiñas, temos un pouco de fécula de pataca, dun almidón, vale? Temos por aquí ají amarillo, vale, amarelo. Neste caso xa veremos o que é. Aquí tamén un limón, temos allos, temos un par de ovos, temos unha ceboliña fresca, unha cebola morada tamén, un pouco de tomate rústico do noso, da casa, uns pementos amarelos, un pouco de queixo fresco, manteiga, un pouco de leite evaporada e un chisco de pescada. Veña, vamos facer unha cousa, coller un pouquichiño de auga e empezar a cocer unhas patacas. Eso primeiro, pero antes... Moi bons días, Lidia, que tal? Bons días, Iván. Ai, Dios mío, estou de maravilla. Vou cocer unhas patacas porque temos unha receita hoxe, Lidia, vas flipar, chaval. Catona. Vas flipar. Catona, sí. Mira, hai xente que di que así a pataca recibe menos auga na cocción e, polo tanto, despois está máis saborida. Neste caso, eu creo que despois vamos a empregar un pouco desa fécula de pataca e tal, vamos a hacer unha pequena pasta, porque é unha croqueta de pataca, vou a empregar así, catona. Despois quitámola rapidamente e non pasa nada. Así que o que fago é traela pa aquí e poñela a ferver, sempre con un chisco de sal, e que despois estaremos facendo as nosas cousas, pero aí che vai. Así que fitamos un pouco para ela e a ferver. Vale, máis ou menos 30 minutos. Depende bastante do tamaño da pataca, vale? Isto sí que é importante. Pataca pequena, cocerá antes cunha pataca grande, sen máis. Vale, temos por aquí unha chea de ingredientes hoxe, pero a cousa é ben sinxela. Facer unha zaragallada para meter dentro desa pataca, pataca que faremos un puré que hai que pulir ben, vale? Como din tal, de feito, débese pulir dentro dun coador, pero neste caso que vamos a facer un machucador de patacas, facelo un par de veces, pasalo e tamén valerá. E imos encher esa pataca cun pouco de gamba e de peixe, neste caso de pescada, vale? Vamos a facer un pequeno rustrido, cun pouco de tomate, tal, que temos por aí, e imos facer huancaína, chámase. Unha salsa huancaína. Huancaína, pero en inglés o que idioma é? Wiri manili, wanaga. Sopa de caracol! É idioma dos Minions. Oh, escoita. Huancaína, unha salsiña feita a base de ají amarillo. Ají amarelo. Ají, pemento. Que pasa? Que fixe unha trampa. Collemos pementos aqueles vermellos, porfa, ou amarelos. Mirade, este pemento amarelo que conseguín no súper é un pemento normal e non ten nada de picante. Vale, os outros pementos son un pouco máis laranxas, mirado que teño por aquí, pero sí que atopei a pasta de ají, vale, amarelo. Por lo tanto, sí que é verdad que é un pemento, creo que en Sudamérica todos os pementos chaman ajís directamente, vale, ají panga, ají vermello, ají tal, non sei que tal, que son como serían como os chiles noutro caso, e o que facemos aquí neste caso é compralo xa en semente, en pasta, e imos empregar este polo color, pero coa potencia do ají de verdad. Así que xa veredes que salsiña cun pouco de leite evaporada imos a montar por aquí, con eses 4 allos tamén, porque a regla que din por aí é, por cada allo, por cada pemento, un allo. Así que nós imos empezar a facer este tipo de cousas. Mirade, cousa sinxela que ides ver, que meter pemento por aí e rustrir por aquí un pouco. Cala, vou coller un pouco de agua, así xa apañamos con todo. Mirade a batería que estou a coller, porque aquí o que imos facer tamén é coller auga para
cocer uns ovos. Neste caso, a zaragallada esta vai levar tamén un pouco de ovo e de, como se chama, oliva negra. Por que oliva negra e por que ovo? Bueno, isto sí que é unha cousa miña que quería ser un pouco fiel. Resulta que a típica croqueta ou pataca rechea peruana leva carne picadiña con ese rustrido e leva un pouco, unha aceituna, neste caso unha oliva negra enteira e un cuarto de ovo. Eu o que vou facer é coller e traerme para casa e facer pensar un pouco no ceviche tamén peruano, coller un pouco de peixe, facer o recheo con peixe, vale? E neste caso, botarlle a oliva porque lle queda moi ben e un pouco de ovo. E temos todos nin pa ti nin pa min, vale? Nadie se enfada aquí, así que a tirar. Esto, os dous ovos, collemos ali, porfa. Un chisquiño dese vinagre que sempre facemos, ponemos aí, sen problema ningún, que están limpiños. Unha cousa que teño, vale, os ovos, vale, se están limpos non pasa nada, son comprados e veñen prácticamente todos limpos. Se son da casa, tede cuidado con como os manipulemos nas tabuas e estas cousas, non nos limpamos, o sea, se os limpamos xusto antes de cociñalos. Exactamente, sabes por que di eso? Porque teñen a casca de poros. Teñen poros, vale? Entonces, ao ser porosas, se ten cagadiña, e lavámola, e deixámola aí a cagadiña vai pa dentro, vale? E non queremos. Estes ovos para aquí, isto que se poña a ferver, vamos a meterlle lume tamén, temos as patacas, temos isto, vamos a meterlle un pouco de chisma a isto, e mirade, a huancaína esta, sinxela de todo, vale? Por que sinxela? Porque imos a confeitar un pouco ese pemento amarelo, vale, xunto con un pouco de allo e despois coller un pouco de queixe fresco, o leite evaporado e un pouco de ají, sal, machucamos e temos unha salsa. É como a súa salsa brava, diría eu. Veña, vamos rapidamente a meter, eu creo que igual con 3 pementos a me chegar, Así como os vexan de que son pequenos, vou facer así. Por agora vou facer esta historia. A ver, contame. Ti eres de comida exótica, non? Coñeces a exótica en xeral. A huancaína, coñecíala? No, pois mira que no, E teño ido a comer a restaurantes peruanos. E teño comido, sí, estas a causa, non? A causa limeña. A causa limeña. E gustache o picante, non? Gústame o picante. Pois ese pasta pero no, de ají esta pasta no. É brutal, encántame. De feito, estaba falando antes co director, con Marcos, estaba aí me falando con ele e dicía que a ele gustalle tamén moito picante, as comidas así un pouco dos outros lados. Estábamos a falar que eu simplemente un pouco de peixe, un pouco de lima, vale? Peixe cru, que este conxelado, xa sabemos, pim pam, todo no seu sitio, tal, que non teña ni saques, todo no seu rigor, unha par de culleradas destes, faces unha leite de tigre con uns millos aí tal, así, barbacoa, fai unha tremenda de ceviche en 4 minutos con un pouco de cebola. Cebola, por certo, que ao final de todo tamén con un pouco de chisco de limón para facer o último acompañamento, mirade que vamos facer acompañamentos hoxe, vai levar, vamos a meter en xeo e un pouco de limón. Vamos a quitarlle o bravío e vai quedar dura, perfecta. É unha cousa que xa fixemos algunha vez e que me gusta moitísimo. Veña, a que me pelas os allos eses, porfi? Se mos pelas eres maravillosa. Veña, porque así eu vou confeitando eso e póñome xa cos outras verduras para facer o noso historia. Pois a mí gustaba moito un restaurante que ia moito en Barcelona que era xaponés peruano, cociña Nikkei, que Nikkei, sí, señorita. A cociña Nikkei é fusión peruana xaponesa. Ollo que a fusión tamén, Se lle metes un pouco de Galicia, un pouco de Stachebo, como se vería Nikkei? Hai que inventar o nome, non terá nome. Non terá nome, pero poñémoslle, ti es creativa, non pasa nada. Outro día estabas despronceda, hoxe ponlle un nome aí. A ver, pero que me vas a contar? Nese restaurante... Nada, que me encantaba era xustamente cociña Nikkei, onde coñecín o concepto da cociña Nikkei. A min parece que é unha cousa que temos tamén que abrirlas a tal igual. E botaban esta alga, como se chama, a ver se o digo ben, katsuobushi. Katsuobushi, sí, señor. É como... Que parece que está viva. Sabes que o katsuobushi non é unha alga? Bueno, alga que? Un fungo? Que? Non, é atún deshidratado. Ah, sí? Sí. Pensaba que era unha... Non, eso é... O verdade é que igual estás a confundir un pouco porque normalmente empregase o katsuobushi ca kombu, vale? Para facer os míticos caldos dashi dos xaponeses, vale? Pero sí que é certo que se andamos un pouco tal, non deixa de ser propio atún deshidratado. Ese é o katsuobushi, Ollo, piollo, que dá un saborazo que flipades. Por certo, que é xusto que estaba a dicir. Moitas veces aquí empregamos, primeiro, porque temos que facer receitas de todos os lados. A min gústame tamén, pois, como digo sempre, meter pois ideas para a xente da casa e tal. E, pois, hai moita xente que se ves o programa e todos os días faz o mesmo, xa sabemos facer. Hai xente que ve comer o mesmo todos os días, eu non entendo eso, son todo o contrario, Eu teño que meterlle un pouco de tal. Pois a xente xa dirá que esta salsa podes empregala
empregar perfectamente para unha pataca simplemente fritida, O sea, de feito, vou facer unha pouquiña máis porque ides flipar como queda isto de bo. Aquí o que estamos a facer directamente é como confeitar un pouco estes pementos, vale? Directamente, mirade que non fixe ninguna cousa do outro mundo, máis que cortar así en grosso, e agora aquí, cun chisco máis de aceite, eso sí que aproveitaremos, e os allos simplemente van así, mirade, moito me gusta esparrechalos así un pouco, vale? Simplemente aí meterlles unha parte de ticholadas e pa dentro tamén. Neste caso, isto xa temos feito, non o preciso, vale? Paréceme que é suficiente, así que leva pa ali este pemento, por favor, Lidia. Aquí, un chisquiño máis de aceite, vamos facer unha cousa. Vou cambiar esta tixola por esta, perfecto. Isto xa está a piques de ferver, un ovo, todo o mundo xa sabe na casa cocelo. Isto metémoslle un poquinho de lume, pero que vaya confeitando directamente, vale? E aquí sí que empezamos nós, con este pouco e un fío de aceite, a facer o rustrido. Cólleme a ceboliña, porfa. Aquí ao final non é máis que o de sempre, facer un rustrido de ceboliña, vale? Con ese rustrido de ceboliña, o que imos facer xa de primeiras é darlle un pouco de sabor a todas estas historias, meterlle algo de tomate e non facer moitísima cousa máis, Porque é importante que saibamos que isto sen rustrido tamén valería. E despois agora, sí que vexo, algunha vez falamos, ti máis eu, xa nos programas, pois da importancia da rapazada, de que coma de todo, de que se acostumbre. Outro día estamos facendo unhas albóndegas, que tal, que podía ser de choco, que fixemos tal, pero sí que é certo que hai veces que chegan idades nas que un parece que empeza a dicir que non ás cousas. E se faz unha receita dunha pataca rechea e lle botas pescada, lamben todo, vale? Este tipo de teorías e tal que se fan, a veces non é enganar, é directamente non darlle un pouco de xogo ao sepadal. Enganar nunca, non? Vale, porque, xusto porque sei que non che gusta, ademais, No, xa non por iso, sino na etapa, sobre todo na etapa a partir dos 3 anos, hai algúns que empezan antes, os 2. Comezan unha etapa de ser máis selectivos comendo, a etapa de alimentación selectiva. Rexeitan froitas, verduras, e peixe normalmente. Peixe normalmente, eso non é por qué? É algo, pois non sei, a verdade, non sei cal é a explicación biolóxica, nin sei siquera si se sabe, Vale, sí, o sea, en realidade é como se o padal, eu teño escoitado que vai evolucionando e cambiando, non? É como, non é tanto iso, é como que se volveran desconfiados, non? Ca comida. Bueno, non sei se ten algunha explicación evolutiva, non? Ás veces, pois, que rexeitamos alimentos que non coñecemos porque poden ser perigosos, non? Perigosos, sí, sei o que dis. Eso das fobias a probar cosas novas ten un sentido evolutivo. Non sei o porqué de rexeitar cousas que xa coñecíamos e comíamos antes. Vale. O caso é que na etapa esa, a maioría, máis da metade, comezan a ter comportamentos selectivos, a moitas familias de pilla por sorpresa, e comezamos a enganar, ¿no? Introducir, pois veña, camuflo isto, metendo por aquí que non se entere de que come tal cousa. Sí. Que pasa? Que se enteran, rexeitan a comida en xeral. E despois o que dicías ti, como se enteran que o estás enganando, é como un plan, aí queda. Os rapaces non son tontos, Rapaces ti enganas a un rapaz e di... Despois anda alerta de todo, por iso é importante o que está dicindo. É que ao final, cando se termine esta etapa, queremos que saiban que o están comendo, porque senón como van a volver a comer se non sabían que o estaban comendo, non? Non é tanto conseguir un efecto no curto prazo con 4 anos, porque ao final, os 4 anos as necesidades nutricionais son moi baixas, fáciles de cubrir. Fáciles de cubrir, claro. O que queremos é que na idade adulta sigan consumindo pois, as verduras, as froitas, pois, o peixe, o que sexa, non? Por iso que o de camuflar pode funcionar no curto prazo, pero nesta etapa, co quisquillosos que se poñen, pode ter un efecto peor que conseguir que coma. Moitas veces é como facer divertido. Moitas veces o que digo é hoxe, cos sobriños, que eu non teño fillos, pero ao final acabo traballando un pouco da outra. Hoxe imos facer croquetas de pataca, vamos a meterlle o peixe dentro, empezo o peixe dentro, xogo con eles. Moitas veces incluso fago contos. Este peixe chamábase non sei que, estaba tal, vai nos dar de comer. Sabes o que sempre funciona? Caño digo, ti queres ser tan forte como o tío Iván? E digo, sí, hai que comer peixe. E fan así. Como a ti. Bueno. Epa! Como que non, veña? Si, home, si. Eu o que digo sempre é que sempre lles digo, estou fortísimo. Sabes por que crecín tanto? Claro, pois son máis fai largo que un día sin pan. Non sei se ese tipo de estrategias son as que máis funcionan, pero bueno. En plan, como que? Isto para min é directamente... A min funcioname. Funciona mellor, pois, o exemplo, que vexan que tía comes, non? Pero como de todo, ese exemplo sempre o teñen. Que participen no cociñado, non? Que formen parte da elaboración para que queiran probar despois. E moita paciencia, O obxectivo nesta etapa non é que coman exactamente igual que antes, non? Sino que non collan animadversión por ningún alimento, nin polo momento da comida en xeral. O momento de comer ten que ser agradable e a hora de comer non se fala de comida.
Vale, perfecto. Falamos de outras cousas. Escoita, pa ti, milagriños, pa ti, Dosinda, pa os netos tamén, cando estamos a cuidar dos netos, que no seu tal, tamén pasa esas cosas, que hai moitas aboas, moitos avós, vale, que están por aí, están coidando moitísimas veces, porque, claro, ao final nós, moitos traballamos, moitos facemos unha historia, facemos outra, vale, e é importante saber que os avós están facendo unhas labores. O sea, teñen un traballo cos netos e moitas veces, eu digo sempre, o avó é un avó, non é un pai. E teñen que facer de pai moitas veces porque cada día isto vai máis da mao, Importante non insistilles na cantidade, non? Que moitas veces os pais, as nais, os avós obsesionaslles a cantidade, come máis ou come menos tamén. Claro, totalmente. Non centremos, non xulguemos as cantidades dende fora, non sabemos. Vamos a centrar a atención máis no que ofrecemos que no canto, que ao final o canto decide a sensación de saciedade, de apetito, e cada día pode ser diferente. Totalmente. Mirade por aquí. Temos outra cousa xa falada, sempre a nosa importancia pola familia, polos fillos, por alimentarnos ben, por divertirnos ca comida, por ter, sobre todo, un bo abrazo con ela, que non sexa isto un odio cada día, que os rapaces a veces pasa moito. Aquí, un tomatiño caseiro, de acordo? Metemos aquí con esa ceboliña fresca que sempre se fai bastante antes que a outra, non vamos a botar moito máis que isto. Temos os pementos xa prácticamente aí, siguen a confeitar un pouco, vou facer un pequeno truco, vale, que é baixar lume e meterlle esta tapiña. E agora, mirade que hai unha cousa interesantísima, isto está ainda a punto de a piques de ferver, pero ainda non ferveu. A ver se te me espabilas un pouco, porque o que quero é finalmente facer o seguinte. Mirade, vou coller isto, porque vou aproveitar como vai cocendo perfectamente esa pataca para facer o noso peixe, vale? Así que a gambiña irá para aí. Tiñas un pouco de auga, vale, ese tomatiño, parece que quere saltar, pero movelo un pouco e xa está, mirade, boneca de Rafa Nadal. Vale, bueno, ahora xa é doutro, que Rafa Nadal está a punto de retirarse. Mirade, isto vai ir para aí, dentro un anaco, isto en 2 minutos está máis que feito, despois temos que fritir absolutamente todo, xa verdes o que facemos. Así que rapidamente, o que vou facer, se isto acaba de ferver, xa está empezando a ferver, xa ten gotiñas aí. Veña, o que fago é o seguinte, parece que me queimo. Aquí, un chisco de aceite sen máis, nese cu, vale? Para facer o seguinte, poñer isto a cocer e despois ca carne do peixe, neste caso desta pescada, e con esta historia xa cocidiña e con todo rustrido, ter a zaragallada e prácticamente tamén a salsa feita. Así que nós facemos o seguinte, esperar 5 ou 6 minutos, non máis, bueno, que mornen un pouco as patacas, e nun chisquilichasqui, estamos aquí, va! Veña, que xa estamos aquí outra vez, vamos! Mirade, un pouco de xeo, xa sabedes por qué. É un pouco de manteica que acabamos de derreter. Por aquí, ovo cocidiño, pescado cocidiño vapor. E por aquí, estas gambiñas chulas que vamos a meter rapidamente naquel sofrito. Vale, así, un puñadiño delas. Máis que tal, mira, o rustrido o de sempre, un pouco de tomate, un pouco de como xa de cebola e tal, e aquí xa piques de poder apagar ese allo máis ese pemento amarelo que despois imos a triturar perfectamente. De primeiras, mirad o que está facendo aquí, como traballa, pero si traballar e falar non. Pero mira, o que fixemos foi darlle unha pulida a ese pataca, despois de estar cocida, quitamos a tona, poñemos unha primeira pasada e unha segunda pasada, vale? Que isto é importante. Xa veredes porque, primeiro que vos dicía, que moitas veces eles facíano no coador. Aquí, se llevas un par de pasadas, 2 ou 3, neste caso xa está como está finiño, tal. Se tes un garfo na casa, hai que facer 4 ou 5 veces isto, Por qué? Porque temos que facer unha masa moi finiña, é moi importante este momento, vale? Así que, por favor, facede o que vos digo. Eu, con esta gambiña, vimos para aquí, xa sabedes que o calor pouco precisa, 2 minutiños, 3, e xusto despois vamos meterlle tamén, por suposto, ese peixe, vale? E aí estaría a nosa zaragallada con que? Cas oliviñas Mira, isto ademais negras. pódese facer cos peques na casa. Claro que sí, eso está moi ben para traballar na casa. Igual que as olivas, nesa zaragallada a que subimos agora un poquichiño de lume, vamos a meterlle tamén o que? O ovo cocido. Por lo tanto, ovo cocido, pescada, olivas, rustrido e gambiñas. Bueno, dime ti que non vamos de maravilla. Vale, e aquí chego importante. Ven comigo. Temos isto, vale?
Agora sí, sal. Xa o temos aquí. Se queres, ti, que eres traballadora non o seguinte, o que vas facer é empezar co propio coitelo, cunha puntiña. Vasme picando nos ovos aí tranquilamente, que podría ser perfectamente tamén como machucador de patacas. Vale, un chisco de sal que lle botamos, vale, a esta historia. E agora, isto, manteiga. E ven unha cousa importante. Importante non o seguinte, para que isto saia perfectamente, Lidia, e xente na casa, precisamos da fécula de pataca, que é o almidón da pataca. Moi parecida do millo, moi parecido tal, pero por qué? Porque así, nin despois pan relado, vale? Nin despois, como se chama, ovo, nin fariña, nin nada para rebozar, absolutamente nada. Por qué? Porque con isto xa vai facer unha capa medio crocante. E imos fritir isto unha vez que anchamos, vale? Para que quede como se fora, bueno, unha codia dun polo, por exemplo, xa verás, simplemente con isto. Dúas, para esta cantidade, ala, aí, xunto con isto, este pouquiño, mirade, de manteiga e ese sal. E aquí sí, agora temos que nós tranquilamente darlle un par de rustridas, pero esta vez camao, vale? Así que facemos esta historia, vale? E empezamos a traballar. O noso historia é que isto quede super lisiño, casi como unha masa de pan, vale? Cando outro día facíamos unha pizza. E isto sí que é importante. E vamos a empezar a traballar e toda a humidade, por certo, que parecía que non facíamos nada, a humidade de antes de poñer a tona da pataca, ten menos auga, polo tanto, esta humidade precisa menos dese almidón, que tamén é unha cousa importante. Mirade como empezamos a traballar nela, que isto sí que quero que vexades. É como unha masa sen glute. Vale? Exactamente. E mira como se empeza a poñer xa bonita, vale? E isto é o que estamos a buscar. Agora, un pouco máis de repouso e quizás, fixaros, un pouquichiño máis de almidón, un nada. E eu, en 5 minutiños estou aquí para acabar de meter ese pescado xa en frío, que acabo de apagar o lume, ese ovo, perfectamente, xa o podes meter ali, vale? Tamén ali coa zaragallada toda. E nada, un chisquilichasqui e volvemos aquí, ides ver, ó. Cuidado que a pataca, a pataca é rebelde, tarrechea é rebelde. Vi, non te me queimes, non te me queimes. Deixamos por aí. Aceite quecido, mira que estou aquí. Lidia, dándolle que che dá o show este, que é o de sacar un pouco de zumo de limón. Co que vamos a regar esa ceboliña para que quede ben crocante con ese toque sen ácido ningún, que é perfecto. Temos aquí tamén ese pemento que xa pochamos con ese allo. E mirade isto. Mirade, un chisco de aceitiño para esta historia, eso que está quente. E mira, eu estaba facendo unha especie de arepa, vale? Pero unha especie de arepa con pataca. E o que facemos é o seguinte, coller ben de zaragallada, vale? Ben sen pasarnos, porque despois paso de sempre. Así, un chisquiño desta cousa chula, vas flipar, Lidia? Ti xa me dixo, pero ti vai te meter todo... Mira, o que fago é empezar a meter así. E cando está isto medio feito, collo unha tapa, así, pero se non é unha croqueta, é un croquetón. Croquetón. E mira, porque despois moita xente di, pero eso non é tan fácil de traballar, non que va, mira. Empezo a meter aquí, o que me sobra por este lado, quito por este lado, o que me sobra deste, e agora... A mí o que me gusta facer... É que non ten que quedar perfecto, que é para comer, que é para disfrutar. Non, pero perfecto, mira que ben quedou aquel miolo, Mira, aquí hai un pouco de peixe. Sabes o bonito desta masa? Que é super agradecida. Vaime quitando o robot, que é importante, que falta a huancaínca. Ai, que falta salsa. Home, logo, a salsa picante que che vai gustar. Mirad, isto sí que vai croquetón. Vale, pois isto que facemos é o seguinte. Temos eso aí, facemos xa o último revireque, ou facendo así, ese almidón de pataca fixo que todo quedara maravilloso, sen queimarnos, pa dentro. Métete aí, despaciño e non te pases. Vale, quero que vexades unha cousa. Teño que seguir facendo patacas destas poucas fago, con 4 ou 5, aquí comemos todos. Veña, e, eso sí, metemos unha pequena lambida para que se vaya movendo, ese aceite ten que estar quente, está perfecto. Veña, móvese. É importante, non se rompe. E mira, nada, isto tranquila. Cal é o truco? O tema dos puzzles xa sei que non é o teu, pero non pasa nada, porque eu xa me enfadei tantas veces con el. Tantas que non pasou. Mirade, auga aquí e zumo, que lle puso un pouco para que este así. E agora, nós, é o seguinte. Mira, pa dentro, pemento e allos. Acordaste? Veña, perfecto. Pa dentro, a maravilla esta. O ají. Veña, pa dentro tal. Cuidado, a xente que non lle gusta o picante, que non se me pase. Así que eu, que son bastante larpeiro como a ti... Pensas que os cativos poden tomar picante?
Penso que poden, pero non pasarse. Sí, pero sí que poderían. Non creo que non podan tomar picante un cativo. Supoño que, como a todo, tales, poden, non? Poden tomar picante. Vale, O mellor os perfecto. menores de 3 anos poden ter o sistema digestivo un pouco inmaduro, pero poden tomar Mirad picante. isto, por favor, como está pasando. O sea, que poden... Isto é, información ao poder. Vale, mirad esa pataca como se está facendo paseniñamente. Moitas veces, isto é un truquiño que fago eu. Que teño o aceitiño que parece que me está con moito fume. Vale, baixamos temperatura con un pouco de aceitiño máis. E así controlamos sempre. Agora, aí o mínimo, de feito, vou facer unha cousa. Vale, para que non se nos pase aí, cambiamos de lume para ese máis pequeno, é suficiente para que siga a fritir. Mirade que cor está collendo, Que cousa chula. Isto pode facer calquera, o de sempre, que as frituras, eso sí, tede cuidado co aceite e con estas cousas, vale? Un tempiño pa aquí, mira bonito como se están facendo esos soquiños. Queda crocante. E agora, aquí, tan sinxelo como isto, vale? Mirade, un chisco de auga. Despois se quero de auga, perdón. Leite evaporado. Leite evaporado. Se quero meterlle máis, métolle máis, non pasa nada. O leite evaporado, por certo, non é máis que leite o que lle quitaron auga. Evaporado. Sí, quéntase para que evapore Sai parte a da auga, que queda máis máis ou menos concentrado. 86-90%, non? Estivemos mirando un pouco e despois Esterilízase. e queda E xa casi está. nun 35 ou tal de auga. Polo tanto, é casi como nata, pero sen a graxa da nata, non? Moita menos. Con moita menos, perfecto. E aquí, o que facemos é coller 2 liscos de queixo fresco, que digo xa, po picante, os lácteos espectaculares. Vale, para esa tal. Entonces, eso, metémola aí, e eles, normalmente, botan unha galleta, que llaman galleta de soda, que é como un cracker, vale? Estaría ben botarlle un cracker, pero neste caso, eu como xa teño a pataca, teño un pouco de todo, non o vou a precisar. Son unha Así galleta que- salgada, claro. Exactamente, unha galleta salgada. Escoita, unha das mellores galletas, mellores salsas que se fixeron no País Vasco, que era a mítica salsa esta que ten como tomate, tan a vizcaína de toda a vida. Un premio Estrela Michelin botoulle unha galleta María en vez de pan. E gañou, vale, nós, aquí, Ruidiño, que te criou, si, home, si, que se empece a pulir ben, que se poña aquí, e nós acabamos de contado facendo un par... Proba ti a facer unha desas, que eu teño que fritir. Facendo un par de croquetiñas máis destas, de pataca, que son matafames. Mirade que cousa chula como está quedando e xa nos queda pouca cousa máis. Así que agora vou a ver a Lidia, poñela a proba, polo menos, e non chesquilichasqui. Estamos aí, a comer! Hoxe cociñamos croquetas de pataca. Comezamos cocendo as patacas enteiras e con pel nunha pota, a cal aproveitaremos para facer o peixe ao vapor, ao mesmo tempo que cocemos un par de ovos. Mentres, picamos os pementos amarelos para saltear cun chisco de aceite xunto cuns dentes de allo, e a súa vez rustrimos a ceboliña nunha tixola para de seguido incorporar unhas culleradas de tomate. Coas patacas xa cocidas e frías, machacámolas para facer un puré cun chisco de sal, facendo isto unha vez máis. E agora, unha pouca manteiga derretida e almidón de pataca para mesturar e conseguir unha masa homoxénea. Voltamos engadíndolle ao noso rustrido as gambas, os ovos e as olivas picadas xunto coa nosa pescada, resultando a nosa zaragallada, coa que encheremos a masa de patacas para fritir con ben de aceite, buscando unha codia super crocante. Mentres, facemos a nosa salsa huancaína, triturando os pementos e os allos confeitados xunto co ají amarelo, o leite evaporado e un anaco de queixo fresco. Así que ponte creativo e en prato conxunto para comezar a papar. Mira que fixemos hoxe. Este pa min. Epa, menuda pataca rechea. Neste caso, con gamba, con pescada, con un rustrido. E se ainda por riba, te metes un pouco de almidón para facer esa capa crocante, E para, unha salsa peruana, unha salsa con ají amarelo, para que ti mollas se queres ou non. Oh, que se me espalla. Estas son as patacas recheas do Está Che Bo. Auriño!